Damos, se quere subir ao estrado, Pilar Corredoira, que é a que vai a falar agora. Non sei se rompeu ou non. Esperemos que non. A ver. Dices que para ver. Bueno, vou a facer un breve currículum vitae de Pilar Corredoira, o cual é bastante complicado, pero bueno. Pilar Corredoira é licenciada en Historia da Arte pola Universidade Central de Barcelona, é comisaria de exposicións e investigadora no eido da arte galega dos séculos XX e XXI. Inicia a súa andaina profesional no campo da arte contemporánea a principios dos 80, formando parte como comisaria do ciclo Transatlantic sobre artistas de vanguarda en Galicia na Gardía Sagraderos de Barcelona no ano 83. Entre o ano 83 e 84 realizou un stage na Fundación Joan Miró de Barcelona. No 1986 coñecín a Luis Seoane, quero decilo. Quero facer un breve comentario porque para min é un gran orgullo. Eu cando estaba rematando a miña carreira de historiadora, coñecín a Luis Seoane porque fixen unha tesis de licenciatura sobre él. Aconselloume Basilio Losada. Isto foi no ano 78, e tiven a sorte de tratalo durante un mes na Coruña, nun momento que el viña pasar o ano 79 a súa casa a Coruña, pero desgraciadamente faleceu en abril a principios. Eu tiven a gran sorte de coñecelo, foi unha especie de premonición porque non tiña que vir a Galicia, eu vivía en Barcelona, pero quixen vir a coñecelo como fora. Estuve durante un mes falando con el me acolleu con un cariño e algo especial, deume moitos consellos, regaloume libros, tuve 15 días polas tardes, todos os días, incluso algunhas mañás, a fortuna de conversar con el moi a fondo. Me parece que para min é algo fundamental na miña historia vital haber coñecido a Luis Seoane. E, bueno, quería facer este inciso porque creo que no currículo non aparece. Bueno, moitas gracias. Nada, bueno, sigo contando antes de que me cortes outra vez. Vale, bueno, entre os numerosos proxectos expositivos comisariados por Pilar, destacamos a de Raimundo Patillo no Centro Cultural do Conde Duque en Madrid, a 8ª Bienal Internacional de Pontevedra, en Galicia Tradición e Diseño, que estuvo no Design Center en Stuttgart, no Centro Cultural Español de París, en Akunhaus en Zurich, numerosos comisariados na Casa da Parra, como de John Baldessari, Cristino Mayo, Manuel Moldes, Peter Granaway e o Juan de la Costa, entre moitos outros. Comisariou tamén a exposición de Maruja Mayo no CEGAC, en Santiago de Compostela, e no Museo Nacional de Belas Artes de Buenos Aires nos anos 93 e 94. Comisariou itinere no CEGAC, Jorge Castillo, Naturalezas Urbanas na Universidade Católica de Santiago de Chile, a exposición do arquitecto Antonio Palacios no Museo de Belas Artes da Coruña na Casa das Artes de Vigo, a de Fernando Álvarez Tomayor no Museo de Belas Artes da Coruña, a memoria en vanguarda de 8 pintores de Galicia no Museo de Arte Moderno de Santo Domingo, San Juan de Puerto Rico, Miami, Nova York e outras cidades do continente sudamericano, a de Quesada Cislo Memoria e Liberdade no Museo da Pía Moina en Barcelona no 2000, a de Eugenio Granel no Paraíso Centroamericano no Auditorio Galicia, Luis Gabú na Arte Ritual na Catedral de Santiago de Compostela no Museo Antropolóxico Nacional en Madrid, Jorge Castillo Visión e Forma no Museo de Pontevedra en a Fundación A Coruña, Jorge Castillo Escultor no Museo Centro Gallás en Santiago de Compostela, Rafael Úbeda Visión Retrospectiva no Museo Gallás en Santiago de Compostela do 2025. E paro aquí porque se non acabamos máis. Nada, só a decir que forma parte do Círculo Vía Jefferson da Asociación de Alumnos do Programa de Liderazgo para Visitantes Internacionais, patrocinado polo Departamento de Estado dos Estados Unidos e forma parte dos patronatos da Fundación Xaime Quesada Blanco e da Fundación Bacán. O título do relatoiro, que me olvidei de decir cando María, disculpa María, de Pilar Corredoira sea Mercedes Ruibal, Centellas de Bruja e Aires de Ría. Cando ti queiras, Pilar. Bueno, moi boa tarde.
amigas e amigos, quero agradecer ao Consello Galego da Cultura, ao Museo de Pontevedra e a Mai Díaz, coordinadora desta xornada, unha antiga amiga que a coñezo dende o ano 83, cando esa serie de exposicións que se fixeron en Barcelona no momento no que emerxía Atlántica, ela veu con Manolo Moldes, que foi cando vos coñecín a os dous, porque Manolo Moldes formaba parte dese ciclo. Bueno, eu estou especialmente satisfeita de estar aquí, sobre todo porque se celebra o centenario de Mercedes Ruibal, unha artista tan tenra como recia, tan imprevisible como ordenada, e necesitaba con urxencia unha revisión da súa obra e por fin chega. Me parece absolutamente lamentable que pasara tanto tempo Mercedes Ruibal estuvera tan tapada, porque é algo que pasa moito con moitas artistas. Ora, afortunadamente, hai unha sensibilidade diferente, non, para recuperar figuras femeninas, pero, bueno, ela é moito máis do que podamos pensar. Penso que vai a ter no futuro, o tempo vai a xogar ao seu favor e vai a ter unha gran importancia na historia da arte galega e, bueno, como muller é unha das primeiras artistas do século XX. Isto o teño claro, vamos. Eu coñecín a Mercedes Ruibal en Vigo a través de Laxeiro ao redor do ano 86 e tiven a oportunidade de incluir a súa obra nunha exposición colectiva que organicei no ano 88 que se chamaba Vanguardas e Silencios, que se expuxo nunha das salas do Concello de Vigo, na Casa da Cultura, en a que participaron 22 artistas nacidos entre 1920 e 1940. Estos artistas eran Luis Caruncho, Jorge Castillo, Conde Corbal, Felipe Criado. Bueno, penso que temos que poñer algo, o sea, a ver se son capaz de pinchar aquí. A ver. Vamos alá, bueno. Empezamos, no, quería poñer a portada do catálogo. Esta era a portada do catálogo daquela exposición, o diseñou o Grupo Revisión. Bueno, eran, como os digo, 25 pintores, fundamentalmente. Eran pintores, non había escultores, nin fotógrafos, nin nada máis, eran pintores, fundamentalmente. Felipe Criado, Conde Corbal, María Antonia Dans, Xosé Luis de Dios, María Vitoria da Fuente, Alejandro González Pascual, José María de Labra, Leopoldo Novoa, Xosé Lodeiro, Rogelio Puente, Bea Rey, Alfonso Sucasas, Antonio Tenreiro, Virgilio, Xosé Vázquez Cereijo, Alfonso Abelenda, Alfonso Costa, Xosé María Barreiro e Mercedes Ruibal. Quero facer un comentario sobre esta exposición porque, claro, esta foi a terceira exposición que eu fixen aquí en Galicia. A primeira tiña que ver con o mundo da Atlántica. Era unha exposición que se fixo en Vigo a toda tela. E recordo que se creou un malestar entre os artistas máis maiores de xeracións anteriores, como podían ser estos nacidos entre os anos 40 e 50, que estaban realmente enfadados, estaban rebotados, porque pensaban que se lles estaba deixando a un lado, que si incluso algún que non participou nesta exposición, como foi Xaime Quesada, que estaba moi cabreado e non quería, porque, estaban enfadadísimos, porque pensaban que estábamos vendidos ao Grupo Atlántica e a Nueva York, era o que decían. Nos chamaban, Antón Castro, que está por aquí, se ten que acordar. E decían que éramos unos vendidos, que solamente nos fixábamos nos novos, que eles que tiñan, claro, eles loitaron moito hasta o final. O sea, loitaron por manterse, por facer unha obra comprometida como fixeron, moito máis quizá que os a xeración seguinte, porque eran unhas xeracións que tuveron outro tipo de ventaxas tamén. Con todos estes artistas eu mantive estaban en plena actividade, todos eles traballaban, estaban facendo exposicións. Tuve con casi todos unha boa relación, algunhas de amizade, que se prolongou no tempo. Desta ampla lista, por desgracia, só quedan 3 vivos. Queda Alfonso Costa, queda Jorge Castillo e queda José Barreiro. Os demais, desgraciadamente, xa non están neste mundo. Daquela, achegueime a obra de Mercedes Ruibal, primeiro a coñecín en Vigo, me presentou Laxeiro, en unha inauguración, e logo despois eu tiño o seu teléfono e chameina para participar nesta exposición, e enseguida lle pareceu moi ben.
A mí me sorprendeu moito ela, non só pola súa postura a contracorrente personal, e tamén a pintura tamén era unha pintura tamén a contracorrente entonces, senón tamén pola súa personalidade tan chispeante, rebelde, e sobre todo chamou a atención a súa actitude de muller libre con total convencemento. Era unha muller que non tiña ningún reparo en ter unha forma de comportarse, como ela estaba segura de si mesma. Bueno, ela era ela. Era moi proverbial a súa forma de expresarse, sen tapuxos, sin filtros. Despois souben que o crítico Moreno Galván decía de ela con toda a ironía, non exenta de comprensión, porque Moreno Galván admirou a Mercedes moito, de feito escribiu sobre ela, e decía que era a muller máis mal falada de España e de Europa. E o caso é que a súa enseñosa linguaxe tampouco chocaba tanto, nin a súa forma de ser. Naqueles anos, en a etapa a que Mercedes pertence, as mulleres que daban o paso cara ás posicións de liberdade. Estamos falando anos 70. É a época que eu coñecí, porque eu estudiei en Barcelona entre os 75 e o 80. Entón pude vivir ese momento tamén, como era Barcelona, como eran as mulleres, como eran as estudiantes, como eran as profesoras e como eran as artistas, porque tamén coñecín artistas ali. Eran unhas mulleres que moi loitadoras, moi independentes, creían moito nelas mismas, eran moi poderosas. As súas actitudes rebeldes instaláranse no modo de vivir e de comportarse ata tal xeito e de comunicarse que se distinguían, sempre se distinguían como eran. Seino porque tiven oportunidade de coñecer estas artistas ou historiadoras de xeracións anteriores, algunhas máis maiores, en Barcelona. Eu mesma tiven vínculos con grupos feministas da miña xeración que emerxían na Universidade de Barcelona, no Departamento de Historia de Arte, onde me atopaba nos anos da segunda, como os dixen, na segunda metade da década dos 70. Éramos unhas mozas estudiantes interesadas na historia do feminismo, contando ademais con apoio incondicional de compañeiros que sen cesuras veían necesaria esa posición e nos apoyaban totalmente. Eran colegas, absolutamente. Ademais, vou facer este pequeno inciso para despois meterme xa máis de Mercedes, como a mí me pareceu que era unha muller que encaixaba perfectamente no seu momento. Eu tiña ademais proximidade no meu domicilio en Barcelona unha importante galería de arte barcelonesa que era a Sala Gaudí, foi unha galería sobre todo nos primeiros anos moi importante en Barcelona, exemplar sobre todo en esos primeiros anos dos anos 70. Asistín, iba a todas as inauguracións, me colaba por ali, miraba, visitaba exposicións, iba a inauguracións, aínda que ninguén me invitaba, pero iba igual. Ali pude coñecer a Dalí, a Manuel Viola, a Equipo Crónica, a Millares e a María Elena Gago, que foi a primeira muller galega que coñecín artista. Recordo que me presentou o director da galería e viña acompañada dun crítico, Francesc Galí, e tamén era unha pintora moi recoñecida en Barcelona, moi querida. No Departamento de Historia de Arte onde eu estaba, nos inculcaban sobre todo o coñecemento vivo dos artistas. Eso é algo que eu penso que era totalmente pioneiro en España. Nas outras facultades, non sei en Madrid, pero nosotras tiñamos que ir, nosotros e nosotras, íbamos aos estudios, nos conectaban con artistas, íbamos ás galerías, tiñamos que facer traballos sobre artistas en vivo, facer críticas. E, eso nos poñía en contacto co mundo da arte, foi por eso tamén, por esa situación favorable. Insisto en recalcar que aquelas artistas e historiadoras se distinguían por esa valentía sin límites e pola obstinación e firmeza na defensa das súas posicións non só estéticas e dende formulacións de vanguarda, senón tamén por unha forma de vida que estaban construindo. Esta pequena introdución sobre este contexto que bien pode servir para entender e poñer de relevo a posición de Mercedes Ruibal en concordancia co que acontecía naqueles anos en Barcelona. De feito, ela estuvo na Galería Sargadelos no ano 70 e pola información que eu teño, ali a coñecían as dúas rapazas que estaban levando a galería, coñecían, por aí pasaban artistas, pasou su casas, pasaban artistas que estaban en activo naqueles anos principios dos 70. Seoane tamén iba sempre ali. Aquel era un reduto para todos que estábamos en os galegos de Barcelona, que non éramos moitos, pero estábamos conectados uns con outros e tiñamos Sargadelos era un punto de referencia.
E, bueno, Basilio Losada, por suposto, que era un punto de referencia, era un pouco o que nos aconsellaba, que cando queríamos algún consello íbamos falar con él, pero ele coñecía a todo o mundo tamén, coñecía os artistas, coñecía a todos, a Sebane, coñecía a Mercedes Ruibal tamén. De Mercedes Ruibal eu admirei a súa trayectoria e a súa vida cosmopolita sempre me pareceu unha muller cosmopolita, con o seu, vamos, a súa extravagancia, claro, ela naceu no seu dunha familia moi culta e con inquedanzas de ideoloxía republicana en a que confluían diversas prácticas artísticas tanto por parte do seu pai, por parte da súa nai. O pai era amante da música, a nai era unha pintora naiz, e logo os fillos, José foi dramaturgo, e Ángeles cantante. E ese poderoso ascendente ou semente tivo que calar moi fondo na configuración da súa personalidade. En este caso hai que pensar que o contorno lle foi moi favorable desde os seus inicios, e non cabe dúbida de que o desenvolvemento da súa mente creativa tivo nese medio o mellor acicate para medrar en liberdade e sen cortapisas. Vamos a poñer outras fotos a ver desta exposición que eu quería. Onde está Mercedes? Que teño por aquí unha foto dela. Teño unha foto dela que ademais aquí está. A ver se a podemos poñer esta foto. Vamos a darle aquí. Esta foto, bueno, estas fotos son do meu arquivo. Eu as tiña guardadas, pero apareceu esta foto de ela. Non sei quen é o que a acompaña, non sei quen será este señor, non sei. Ela o ten collido do brazo, penso que tiña que ser un amigo próximo de ela, non sei. Bueno, isto foi no restaurante onde despois fomos a comer. Ela estuvo na inauguración. E logo vou a poñer aquí unha fotografía tamén de, a ver, aquí está Luis Caruncho, o día da inauguración, aí está, tiñamos un cartel co catálogo, coa portada do catálogo. Este é Alfonso Abelenda, este é un irmán de Caruncho, non recordo o nome. E logo aquí vamos a pôr, temos esta outra tamén da exposición. Aquí están Felipe Criado, está Barreiro, está Abelenda, está Manolo Ruibal, Alejandro González Pascual, non sei que máis está por ali, non o vexo moi ben. Bueno, son sobre todo recordos dese día, desa inauguración. Foi unha exposición interesante, unha exposición, penso que, vamos, o catálogo, no catálogo tiñamos unhos textos fantásticos. Un era de Antón Castro, a oportunidade, a escuridade da vanguarda ou a vanguarda máis oscura, se titulaba o texto de Antón Castro. Outro era de Juan Manuel Bonet, outro era de García Iglesias. O catálogo é difícil atopalo agora, eu, vamos, teño un nada máis, ainda por encima non o teño aquí, o teño en Barcelona, pero acórdome perfectamente de todo, de como foi a exposición, de todo isto. Bueno, volvendo ao comezo de Mercedes e como a súa personalidade se configura, a mí me parece que foi moi importante a súa estadía en Bos Aires, que foi esencial para ela. Ademais, foi longa no tempo e non podía ser de outro xeito. Coñecendo a complexidade da cidade de Bos Aires, unha cidade aluvión onde recalaban tantas mentes creativas de Europa que fuxían do nazismo nos anos 40, que eran exiliados, era unha cidade de acollida que as xentes sempre abertas e tan variadas, unha población tan variopinta, proporcionaban sempre unha boa acollida a quen desexaba iniciar unha nova vida en Bos Aires. Eu penso que ese ambiente tuvo que ser para Mercedes algo excepcional, porque realmente Bos Aires é a gran urbe de Hispanoamérica. A mí me parece incluso moito máis potente que Nueva York nos anos... Nueva York nada que ver con Bos Aires, vamos, nesos anos, e ni sequera París. Eu teño unha especial admiración por Bos Aires. Traballei bastante con artistas, entre eles Jorge Castillo, que tamén viviu ali, e me contaron tantas cousas o que ali pasaba, o mismo Sebane, a través da historia de Sebane. E ves que a gran urbe internacional, vamos, é Bos Aires, o sea, nada que ver, xa vos digo, nin París, nin Londres, nin Nova York. A mí me parece que Bos Aires. Entón, ese mundo tan cosmopolita que se
funcionaba en Bos Aires, con ese núcleo de exiliados tan rico, tan loitador e con tanta amplitude de miras, tuvo que ser para ela algo excepcional. Os artistas de xeracións próximas a ela que coñeceron Bos Aires gardan ese recordo fantástico de Bos Aires. Sin ir máis lonxe, eu falei estes días con Jorge Castillo, co que me une unha grandísima amizade de fai máis de 40 años. E lle preguntei se coñecera a Mercedes Ruibal e me dixo que sí, que a coñeceu, que coincidiu con ela en algún momento, que sí, que ele era máis novo e que sí se acordaba. Castillo era, por aqueles comenzos, estamos falando a principios dos anos 50, frecuentaba o taller da pintora surrealista argentina Raquel Forner e do seu marido Alfredo Bigatti, e tamén Castillo tamén era amigo de Laxeiro. Entonces, ali se encontraron, el se acorda dela, non moito máis, pero se acorda. Vamos a ver, todo este núcleo ao redor de Luis Seoane e dos seus compañeiros e con tanta brillantez e esforzo escribiron esa páxina indispensable da cultura de Galicia. Aí Mercedes tuvo a gran sorte de entrar aí. Comentaba a anterior relatora o tema de Gros. Efectivamente, eu penso, Gros foi un artista clave en Seoane, porque Seoane, cando empezou a facer os seus dibuxos, aqueles dibuxos de guerra, aqueles dibuxos que fixo nos anos 40, cando marchou, Gros era un referente fundamental. Seguramente, de feito, fixo esa pequeniña publicación de Gros, e ela tamén ten moito que ver aí, porque claro, eles admiraban esa furia dos expresionistas alemáns desa etapa, ¿no? Eran artistas moi loitadores, moi comprometidos. Bueno, me parece que por esas circunstancias que sitúan a Mercedes nun contexto tan poderoso e cosmopolita, en donde confluían actitudes de vanguardia en Bos Aires, porque era un lugar donde confluían diferentes posicións en armonía, sin que ninguén entorpecese a ninguén. Debemos considerar que a personalidade creativa de Mercedes creceu en ese medio tan excepcional para desenvolverse, e sempre en relación con esas mentes tan brillantes, alonxadas da mediocridade, porque en ese contexto sí estaban os mellores. Seguramente lle deron moitos alicientes a ela para empezar. En esa puxante sociedade permisiva é indispensable mencionar a presenza de Laxeiro nos comenzos da carreira de Mercedes, pois asistiu ao seu estudio nutríndose do seu fabuloso mundo. E non cabe duda de que a atmósfera que poboa as pinturas de Laxeiro influí en parte na configuración da linguaxe da pintora. Os dous mundos que se dan a man na obra de Laxeiro, o ancestral, o das orixes e a modernidade do seu tempo, que coñeceu e da que seleccionou aquilo que máis se adecuaba á súa forma de ver, foron un exemplo para a súa pintora. Ese diálogo entre o pasado, o ancestral e a modernidade é a selección do que realmente queres, porque ali podían tirar por onde quixeran. Ali estaban desde posicións informalistas, había todo tipo de movimentos en aqueles anos, nos anos 40-50. Bos Aires era un verdadeiro núcleo, aquelo fervía todos os días. De feito, se nos retrotraemos ás dúas primeiras obras de comenzos dos 50, atopamos os ecos do seu mestre Laxeiro, pero xa se encontran nela. Eu sempre poido ver, estou segura, vamos a poñer unha obra dos anos 50 que anda por aquí, que creo que é esta, a ver se atopo, creo que é esta. ¿Será esta? No, esta non é, espera. Hai unha que é de primeira etapa e esta é unha obra dos anos 50, se titula Mulleres.
Entón, sí, mulleres, logo hai outra posterior, mulleres sentadas. Aquí hai un mundo de laxeiro, pero hai algo de Mercedes, sobre todo esos ollos que tamén ti mencionabas. Eu penso que Díaz Pardo se poido inspirar en Mercedes, penso que é ao revés, eu penso, pero bueno, non quero tampouco discutir este termo, pero ela, sabedes que os ollos de Mercedes son un mundo, son penetrantes, son fortes. Aí está a súa forza. As figuras arredondadas, que lembran as figuras do románico, redondas, insenuas, estáticas, deixaron pegada na pintora as figuras de laxeiro. As mulleres, nenas ou adolescentes de caras arredondadas e inocentes olladas e xestos son o mellor exemplo desa ascendencia que podemos decir case familiar. Unha herdanza que a pintora aceptou e asumiu como parte desa ligazón coa historia de Galicia. A historia de Galicia ven por aquí, o sea, ela nunca se esqueceu para nada, xamais, pero ela encontrou aí en ese mundo, non, de tan sinxelo, ao mesmo tempo tan sintético, esa forma de conectar coa súa cultura. E que Mercedes viviu en Bos Aires un tempo significativo e mesmo expuxo temperanamente na capital bonaerense nunha galería. E foron aqueles anos de primeira mocedade decisivos para entender a evolución da súa carreira. Ao regreso a Galicia ocorreu algo decisivo, o encontro de matrimonio con Agustín Pérez Bellas. Con el afirmou a súa personalidade, medrou, viaxou por Europa e ampliou horizontes. Se repasamos a súa biografía e o seu percorrido nos anos 60 e 70, veremos o nivel de implicación co mundo da arte do seu tempo. Os seus desexos de coñecemento de viaxar cimentados na Argentina foronse cumprindo. Viviron entre Madrid e Vigo. En Madrid ela era asidua do Café Gijón. A súa pintura era valorada por Viola, por Millares, por Antonio Quirós e tamén por Caruncho. De feito, na Galería Giannini, que Caruncho dirixiu, as dúas galerías que dirixiu, a Galería Kandinsky en Madrid e logo a Giannini na Coruña, que estuvo aberta hasta casi finales dos 70, había obra de Mercedes. Caruncho tiña ali os seus amigos, sempre misturados con artistas estranxeiros que lle interesaban de fora. Había moitos argentinos. Con Caruncho falei moito desta historia porque tuve moito trato con él tamén. El tiña a súa preferencia por certos artistas, sobre todo xeométricos, pero os galegos os tiña, por exemplo, con Raimundo Patiño, tiña unha fervente admiración por él. Fixemos un comisariado no ano 86, no Conde Duque foi a comisaria, el apoyoume sempre, foi unha persona tamén de referencia. En Vigo, Mercedes e Agustín formaron parte das tertulias da Taberna do Elixio e como me lembrou José Barreiro, que tamén lle preguntei estes días que se podía acordar de Mercedes, tamén se acorda, pero sobre todo se acordaba os grandes amigos dos seus amigos que eran unhas persoas solidarias, unhas persoas amigas que sempre deixaban unha pegada por onde pasaban. En Madrid, Mercedes afianzou o seu círculo artístico ata puntos, me parece que importantes, e cunha proximidade tal ao mundo da crítica que destacados nomes daquelos anos, entre os que salientamos a Moreno Galván, Gaya Nuño, Campoy e Carlos Areán, a incluíron en dicionarios críticos daquela época, en revisións de arte contemporánea daquela época, e Mercedes está nesos libros. Estamos falando do ano 71-72, que foi cando se publicaron esos libros. Quere decir que ela era alguén, a recoñecían como un artista importante. O sea, en aqueles momentos non estaba esquecida e moito menos infravalorada, todo o contrario. Abonda con remitirnos a esas publicacións. Eu, suxiro que as miredes e veredes, isto está nas bibliotecas, e veredes os comentarios e o que falan de Mercedes. Sempre con gran admiración e con un gran respeto polo seu traballo. A tiñan como un artista de vanguarda, como unha artista solidaria, comprometida coa política, coas libertades, con todo. O sea, e co mundo, tamén coas propias mulleres. Estaba totalmente asentada e legitimada nesos anos. Situada nese contexto e o recoñecemento que se lle concedeu daquela, quero mencionar aquí un dos máis importantes apoios que tivo Mercedes Ruibal
penso que ao longo da súa carreira, e foi Rafael Alberti, cuxo apoio queda plasmado no compromiso do poeta por salientar a súa obra e publicar sobre ela. E esta postura, que será incondicional, nace dunha alianza, dunha sintonía e do compartir ideais. Refírome á longa e cómplice relación que existiu entre ela e Rafael Alberti. Foi unha amizade, vamos a poñer unha foto, que está aquí con Rafael Alberti. Aquí está ela. Foi unha amizade, unha gran sintonía, o sea, ademais compartiron as dúas parellas formadas por Alberti, María Teresa León e Mercedes Ruibal e Agustín Pedrellas, compartiron tempo e compartiron moitas cousas. Os Albertis atopábanse en Roma dende 1963 e participaban de tertulias e ambientes culturais. E Mercedes integrouse no grupo, pintou en Roma e penso que incluso leí en algún momento que tivo estudio con el. Eu non sei exactamente, eso si é certo, non o sei. Me teño que preguntarlle a viuda de Alberti, que todavía teño relación con ela a ver se me conta. Pero bueno, penso que sí que tuvieron que compartir un estudio, posiblemente. Compartían sensibilidades comuns, compartían amizades, compartían soños. Mercedes movíase en círculos republicanos e Alberti e María Teresa León instaláranse en Roma, no barrio de Trastevere, hasta a marcha definitiva deles que tivo lugar no ano 77, ano do regreso do poeta a España nos tempos da nacente etapa democrática. Ainda lembro, porque eso vivín tamén en Barcelona, eu estaba nesos anos, asistí en ese momento dese proceso de cambio, en esos anos dos 75 ao 80 asistí moi directamente. E ainda lembro a figura referencial de Alberti na escaleira do avión, e a súa, cando chegou, que nos estábamos moi pendentes de Alberti, non? E a súa frase histórica impactante que nos conmocionou aos mozos de entón, e que quedará para sempre, me parece como unha mensaxe de concordia e paz. Fume de España co puño pechado e volvo coa man aberta. Ou os cánticos de quen o recibiron entusiasmados no aeroporto de Madrid, síntese, Alberti está presente. Bueno, isto eu o comento porque eu o vivín. Confeso a miña eterna admiración pola poesía de Alberti e agora, co paso do tempo, recoñezo que foi unha gran sorte poder escoitalo directamente recitando algúns dos seus poemas na Plaza do Rei de Barcelona. Deixando ao marxe este pequeno inciso, debemos lembrar que o poeta, referencia de viva de toda a xeración do 27, recibía no seu domicilio romano a quen quería coñecer non só os avatares do seu exilio e dos seus compañeiros, senón tamén gozar da súa compañía, sabeduría e poesía. En definitiva, achegarse a través de él aquela irrepetible idade de prata encarnada na súa persona. Da relación de Mercedes Ruibal con Alberti xorde o título e sentido desta intervención. Non é que eu atopara esta frase exacta na poesía que Alberti escribiu sobre Mercedes, pero bueno, Centellas de bruxa e aire da ría nos aproxima ao sentido das palabras que o poeta lle dedicou e que definen magistralmente a esencia da súa obra e sitúana con as súas palabras señais nun contexto máxico, irreverente e moi galaico. Ninguén mellor ca el soubo describila, afondar nas profundidades do seu ser e entender a personalidade enxeñosa, indomable, enigmática, irreverente, transgresora e sen dobreces de Mercedes Ruibal. Retratouna coas súas palabras e facendo uso dos mínimos recursos, afondou como ninguén na parte emocional da súa obra. Dedicoulle un poema e reflexionou e publicou outros textos sobre a súa pintura. O poema que lle dedica Mercedes Ruibal, pintora en versos para cantar con gaita galega, incluíuse no catálogo da exposición de Mercedes na Galería Paese Nuovi en Roma no ano 74. E reproduciuse noutras publicacións, entre elas no retrato novelesco de autora Confesiones dunha volatinera con bragas de repuesto al dorso, editado por Acal no ano 78. Os vou a ler algúns versos de Alberti porque son maravillosos. Esta é Mercedes Ruibal da risa, esta é Mercedes Ruibal do diaño, a da burla con aire de gaita, a dos contos con pata de sátiro, da entreperna saelle unha vasoira, coa que voa a lúa a cabalo. O poeta resume algo consustancial á pintora, a enerxía chispeante, eléctrica, o misterio e a identidade atlántica, ligada ao mar e á ría de Vigo.
Todos estes elementos fundamentais cargados de sentido de verdade, Alberti os supo ver, porque poseía unha extraordinaria capacidade para captar a esencia dos artistas, e sempre foi así, desde o inicio da súa carreira como poeta, e de feito iniciouse nos seus comenzos como pintor. El tuvo esa vena para entender perfectamente a pintura. As súas impresións e proximidade co mundo da plástica quedaron patentes me refiro a Alberti, no seu poemario A la pintura, publicado en Bos Aires en primeira edición en 1948, e nos versos que lle dedica aos artistas da súa preferencia, onde mostra unha extraordinaria capacidade para entendelos, unindo palabra e imaxe. Sen que os límites do tempo sexan un impedimento, el abordou a pintura de Giotto, a de Miguel Ángel, Tintoretto, o Bosco, especialmente o Bosco, que era un artista que lle fascinaba. O Greco, Zurbarán, Goya, Delacroix, Cézanne e Picasso. Pero tamén incluíu nunha edición posterior unha poesía dedicada a Luis Seoane, ao que denomina Galego de mar e terra, e do que deixa un retrato moi certero. Un color fisterre golpeado, ollo que mira o mar, color mollado, un pincel que se fire, que rompe a chorar e hasta morre. E sempre na paleta unha nostalgia quieta e o mar. Esa máxica confluencia que se produce entre Mercedes Ruibal e Rafael Alberti, tan natural, nos leva a entender a profunda conexión existente. Non só compartían unha sensibilidade artística semellante, senón que ambos participaban tamén dunha memoria política, pero sobre todo emocional, similar, marcada polo exilio en Bos Aires, onde coincidiron. Ali estuveron en esos momentos, pero non se coñecerían, penso eu. Tamén a ideoloxía republicana e por riba de todo o vínculo profundo co mar e cos territorios atlánticos. No caso de Alberti, desde o seu porto de Santa María, o seu Cádiz natal, ata o refuxo de Villa Gallarda, a casa deseñada polo seu amigo arquitecto catalán Antonio Bonet Castellana, exiliado tamén na Argentina, situada na costa atlántica, na localidade de Punta del Este, no Uruguai, e que sería o seu lugar preferido de descanso e creación do poeta durante os últimos anos no continente americano. Esa identificación co mar foi tamén, supoño que, co mar Atlántico, importante. Alberti atopou motivos suficientes para comprender a Mercedes Ruibal. Había nela algo que lle resultaba próximo, familiar, máis alá da forza expresiva, e quizá unha proximidade esencial coa súa poesía da primeira etapa. É a súa ancoraxe no sentimento popular. A poesía os poetas do 27 tiñan unha especial mirada e unha base no mundo popular, que tamén o mundo popular marcou tamén esos comenzos de Alberti. Esa intensidade emocional, a presencia anímica do mar e a comunión co mundo popular da Galicia ancestral que aflora na obra de Ruibal e a sostén son elementos poderosos de entendemento entre ambos. Por iso o poeta comprométese a fondo coa súa pintura, descubrindo desde a súa particular concepción os segredos agochados e que só unha sensibilidade poética como el sabía captar moito máis alá de calquer explicación académica. Iba directamente ao fondo da cuestión. Si nos situamos no contexto histórico no que Mercedes Ruibal desenvolveu a súa carreira, sobre todo nas décadas dos 50, cando comeza 60, e coas dificultades e incomprensións que foron comuns a outras artistas, mulleres da súa xeración, anteriores e mesmo posteriores, debemos valorar a súa forza para sortear as dificultades que lle saíron ao encontro, nun sistema eminentemente masculino, nada propicio para o desenvolvemento das cualidades creativas que poseían mulleres como ela, cun sentido tan elevado do que é a independencia persoal. A pintora, penso que aí tamén o feito de convivir con Agustín Perdellas, tan comprensivo, supoño, un compañeiro tan maravilloso. Me parece que ela tuvo sorte, moita sorte, non? Con ese matrimonio, con esa parella. Pero para unha muller sola non era nada fácil andar por aí nesos anos e comportándose desa maneira, porque ya o primeiro que te decían que era que non era normal, que estaba, así pasaba con Maruja Mayo tamén, pasou con ela, non? Que cando voltou, pues parece que hasta tomaban un pouco de broma, máis vale deixalo aparte isto. A pintora desenvolveu a súa obra desde unha raíz moi concreta, en unha época no que moitas mulleres procuraban desligarse de calquer identidade territorial.
para abrazar linguaxes internacionales. Eso a mí me parece moi interesante recalcar este punto, que ela non se meteu nas corrientes internacionales, coñecías, pero non quiso absorbelas. Ela, aínda estando informada do que sucedía no mundo da arte, foi resistente e as súas conviccións quedaron sempre por enriba. Mantuvo esa profunda conexión con Galicia, que cultivara en Bos Aires, e a continuación, nos anos do regreso, cando repartía a súa existencia entre Vigo e Madrid, pues mantuvo esa mesma liña de pensamento e de comportamento. Creou un mundo personal, unha linguaxe distintiva, sempre sin caer en consideraciones tópicas, e mantendo ese espírito de resistencia e loita ata o final dos seus días. Na obra de Mercedes Ruibal pódese percibir ese halo de forza e permanencia, sempre presente, e que transmiten as figuras femininas que poboan a súa obra. A muller, vamos a poñer algunhas aquí, non trouxe moitas porque pensei que igual estas son as pitonesas. Bueno, a muller é unha eterna referencia na obra de Mercedes, na súa pintura. É un símbolo expresivo, sempre. O rostro sempre é un mundo, é un mapa. É unha constante no mundo dela. Os trazos transmiten o que sucede no seu interior e a imaxe creada convértese sempre nun arquetipo. Tamén poético, o motor esencial que todo o axita, elemento transmisor que alberga as súas propias inquedanzas. Mais alá da razón, sendo unha realidade máxica que configura o seu propio universo, ela mantén esa linguaxe precisamente porque cultiva ese mundo interior que la ten. Entonces aí xurde todo. As mulleres que representa refliten os seus ideais. Son mulleres solidarias, nenas e adultas, acompáñanse e acóllense entre sí. Son mulleres familiares, nais e fillas, expresan un amor filial, irmáns que se apoian ou grupos que en silencio loitan e denuncian. Lembremos as imaxes femeninas que alzan a súa voz contra as guerras, a de Vietnam e o de Bosnia, que anteriormente a compañeira sacou unhas imaxes interesantes da guerra de Vietnam, porque a pintora en períodos convulsos da historia do pasado século, afectada polos acontecementos, levou a súa obra ao drama da guerra. As mulleres creadas presinten, son intuitivas, presinten presaxios, mostran a súa aflición, visten de oscuro, e o fondo negro é o sinal máis dramático dunha dor que expresan sin perder a serenidade, porque son mulleres no fondo serenas, están contemplando, están mirando algo, están vivindo. As mulleres que Mercedes Ruibal crea refliten nas súas pinturas, son tan necesarias que son elas mismas, elas forman parte da composición e sobre elas apóiase todo o cadro. Teñen unha relación armoniosa coa naturaleza e participan de ela. Na integran por medio de adornos florais no cabelo ou portando ramiños de flores como unhas ofrendas. Se temos que sinalalas nun tempo, diremos que non teñen edad, que son atemporais. Son nenas e mozas, mulleres adultas, a idade non importa, só o espírito que emana de cada unha delas. Esa ausencia de dato temporal, de dato na vida e da historia, tamén é unha característica fundamental das mulleres que Mercedes reflite. Identificadas cunha estética popular arraigada en Galicia, pero penso que vai máis alá. Ela coñeceu, supoño que tamén o mundo das culturas populares americanas, porque aí tamén hai moito de tema mexicano e tamén penso que tamén argentino, das culturas andinas. Eu penso que todo eso tamén influye aquí. A pintura de Mercedes Ruibal dialoga coa tradición expresionista, é certo, con unha figuración renovada que ela inventa, que tivo peso nas vanguardias occidentais, esa figura renovada tamén, máis alá de posicións informalistas e conceptuais, dun matiz moi personal e inxenista. A Mercedes interesoulle a pintura negra de Goya polo que ten de loita e a obra de Rouault pola inxenidade tamén. A súa obra se sustenta nunha forte base dibuxística de trazo negro e grosso, por medio da cal a pintora fai aínda máis visible esa parte emocional que comporta a súa pintura.
A cor ten presenza e corporeidade, tonalidades densas afirmadas pola abundancia matérica, táctiles e contundentes. Exhiben a súa propia natureza e presencia esencial. A cor nunca é un complemento que acompaña a obra. Os vermellos, carmín, os negros e os azuis fan gala da súa propia natureza. Tamén poden achegarnos ao estado anímico da pintora en cada momento. A técnica que emprega non é aérea, nin suave, nin é de pincelada fina, nin academicista, por suposto. É unha técnica na que o xesto é forte. Aquí estou eu, estes son os meus trazos. Chega incluso ao límite do que podamos pensar casi como agresivo, pero non é agresivo. Tamén Alberti soubo atopar algo moi esencial na pintura de Ruibal é a dimensión telúrica e enerxética. As súas mulleres en outras figuras, tamén outras figuras masculinas, teñen algo de ancestral e de tensión interior. E como non, Alberti aludiu convencido aos seus poderes de bruxa, capaz de evadirse do mundo real. Aquí estou rematando, xa non quero alongarme moito porque senón vamos acabando, non? Vou a ler aquí estes 4 versos de Alberti. Ceiban os seus ollos a lustros de bruxa, despiden as súas mans trasnos e tardos. Ten a audacia da auga que enfila, a desvergonza espida dun cántaro. Si topas con ela de noite a deshora, prégalle a Virxen e a todos os santos. Pode enterrarte no mar ou na terra, baixo as ondas do vento galaico. Pode levarte a un inferno de gracia ou a un ceo aberto de flores e páxaros. Non lle preguntes a máis o que nace das cores que arrolan os seus brazos. No medio desta contención emocional sempre existe esa tensión interior que se revelan en chispas ou centellas, unha enerxía que os personaxes creados por Mercedes albergan guardando segredos, intuicións, dores ou resistencias. Estas figuras femeninas remiten en algún momento á existencia das tradicións relacionadas con meigas e trasnos, ligadas ao coñecemento intuitivo, marxinal, equivalentes a unha sabiduría arraigada na cultura popular. A figura da bruxa ocupa un lugar moi ambiguo, un espacio escuro que inspira medo e respeto. A bruxa é unha figura fea, mala, popular, que pode representar aquilo que se escapa ao control. Pero tamén se asocia ao intuitivo, á liberdade, á incompresión, ao que non ten explicación e, por que non, á proximidade coa natureza, co campo, as flores, as plantas, os ungüentos medicinais, as curacións. Tamén pode ser unha venciñeira que sabe das pócimas ou dos remedios. Por tales razóns, as figuras que poboan o universo de Mercedes son herdeiras tamén desa tradición do esotérico. Son pitonisas en unha das súas obras tituladas Pitonisas, que esta que estamos vendo. Deixa sentir esa presencia telúrica, universal e atemporal. É un trazo que para min é un trazo digno a ser moi sinalado. Pasado, presente e futuro que se reúnen nunha sola intención. Quizá iso que distingue as bruxas galaicas que saen da mente de Mercedes Ruibal é a súa aura de bondade, de paz e de concordia. Son, por así decirlo, unhas bruxas boas. Podo lembrar agora a definición que fixo Gómez de la Serna de Maruja Mayo ou definila como a bruxiña moza e boa. Igualmente, nas mulleres atemporais de Mercedes habita esa calidade centellante, mesmo tendra e inocente. Son mulleres bruxas tocadas pola alquimia, procedendo de outros mundos máxicos, onde a vida se desenvolve nunha dimensión descoñecida. Son adiviñas e polo mesmo predicen de boa maneira o futuro. Vou a finalizar. Como podemos asociar a pintura de Mercedes en sentido metafórico ao mar, as rías da súa xeografía natal? Pois creo que entendendo esa relación simbólica coa idea de refugio. A ría pode ser un refugio tamén co sentimento de pertenza, de fogar e de seguridade. Podemos asociarla tamén a ría, a calma. Tamén a relación con América, a través do mar. A unha distancia que na nosa cultura está moi presente e que todos percibimos como moi próxima. Entendemos que a esencia do que é a ría está presente nese sentido emocional é atmosférico, o azul, a noite, a brétema, o espazo do ensoño ou o melancólico, o lugar de entrada ao corazón da súa obra e tamén de despedida. E para finalizar esta breve intervención nesta conmemoración que o Museo de Pontevedra lle adica
a Mercedes e tamén a Agustín Pedrellas, Arte en Parella, e nos seus anos de moza loitadora e de unha existencia tan excepcional, me sumo a este homenaxe tan necesario e a celebración dunha vida que reúne, unha obra que reúne en sí mesma os grandes valores das mulleres galegas cosmopolitas e como ela viviron entre dous continentes e integraron o mellor de cada un. E bueno, moitas gracias, espero non haber sido un pouco pesada con tanto tempo. Sí, sí. Al final no puse todas las imágenes. Muchas gracias, Pilar.